Sanxenxo Independente, ese é o nome baixo que a edil Vanessa Rodríguez quere dirixir o seu futuro na política da vila. Non está soa, xa que este proxecto aglutina a moitos dos que foran membros de SAL, descontentos coa decisión de Gonzalo Pita de deixar a alcaldía e entregar o goberno ao popular Telmo Martín. Sanxenxo Independientes nace de la unión de aquellos que en las pasadas elecciones apoyamos unas siglas cuyos valores han sido pisoteados por los principales encargados de defenderlas. Aún así, seguimos creyendo que otra forma de hacer política es posible y por eso no nos rendimos. Tras a rotura de SAL, Rodríguez mantivo a súa acta como concelleira non adscrita. Polo de momento, Sanxenxo Independentes non é un partido político, aínda que non desbotan tomar este camiño. Porque va a depender mucho, pues, de cómo vayamos evolucionando y sobre todo de que en todo momento tengamos la sensación de que estamos haciendo algo útil para Sanxenxo y bueno para Sanxenxo. Si en algún momento dejamos de tener pues esa creencia, pues entonces la aventura se detendrá ahí. Quiero decir que sí, son los pasos que estamos dando hacia eso, pero no es una meta imprescindible. Sobre a situación actual da política en Sanxenxo, Rodríguez foi crítica coa xestión do alcalde Telmo Martín. Para a edil, Martín é un rexedor escaparate. Para mí Telmo es un alcalde escaparate. Mucho voy a poner líneas azules, todas las líneas azules que dijo que iba a poner en Porto Novo de pronto no se pusieron, porque evidentemente hubo protesta por parte de la gente. El tema de la noche, lo único que consiguió, y de la forma que lo consiguió, que ya lo dije en varias ocasiones, que fue engañando al personal del ayuntamiento, a los funcionarios del ayuntamiento. Sigo esperando por esos 3 meses que supuestamente él iba a poner en su día el parque industrial de Nantes, que lo iba a poner en marcha en 3 meses. Bueno, pues ya van 4, casi 5, ya dentro de poco, y eso sigue igual, con lo cual, como ya sabíamos, Telmo no es Superman. Polo de momento, a súa intención é traballar cos veciños. Dende hoxe está activo o seu perfil no Facebook, que agardan sirva como canle de comunicación e para expoñer as súas ideas e novas interesantes para o Concello de Sanxenxo.